Cambados volve ser o lugar elixido para unha nova edición das xornadas. Ti tamén formas parte do TDH. A cita organizada por TDH Salnés dende hai 9 anos celebrarase este sábado no Auditorio da Xuventude. Estas jornadas reunirán a expertos, familias y jóvenes para debatir y aportar herramientas útiles, tanto en la escuela como en el hogar. Nuestro objetivo es claro: quienes tenemos TDAH podamos desarrollarnos con plenitud, con apoyos adecuados, sin que la falta de información o el desconocimiento sean barreras. Nas xornadas falarán do impacto desta doenza no núcleo familiar, de estrategias para mellorar a educación do alumnado con necesidades, de prácticas pedagóxicas, de dereitos dos menores ou do TDAH en adultos. Unha dificultade que vai ao longo da vida, é unha condición do neurodesarrollo que afecta durante toda a vida, non é algo que sexa temporal, vale? Entón, trataremos de que o TDA en adultos, como se manifesta na vida diaria, o impacto no entorno familiar e persoal, o diagnóstico na adultez, e como se trata e como se pode axudar. Tamén contarán co apartado en primeira persoa con distintas voces de como lles afecta este trastorno no seu día a día, unhas xornadas que de novo volverán ter un marcado carácter reivindicativo. Dende os nosos inicios como asociación, as familias buscamos alzar a voz para dar a coñecer a falta de recursos, de información, formación, profesionais sanitarios, educativos nos centros escolares, atención persoalizada, apoios económicos, entre outras necesidades, que rodean as persoas que adolecen deste trastorno, que implica a todas aquelas que se atopan ao seu redor. O Concello de Cambados colabora un ano máis con estas xornadas. Ademais de querer aportar o noso grande area, de querer facer a nosa pequena colaboración e contribución a esta causa, pois tamén nos sentimos orgullosos de que a asociación nos escolla e que queiran manter esta xornada e seguirla celebrando aquí en Cambados. As xornadas rematarán co nomeamento da Socia de Honra 2025, recoñecemento que este ano vai para Carmen Pomar.